Galiza salvaxe será a síntese da riqueza animal, vegetal e paisaxística galega. Percorreremos as serras de Queixa, San Mamede, Invernadoiro e Fial das Corzas, que, coas súas 53.000 hectáreas de extensión, forman o espazo natural máis completo da alta montaña galaica. E nos seus vales descubriremos o xigante vermello, o veado. E tamén a dous herbívoros de fama ilustre, o vigoroso e desconfiado rebezo e o cornudo muflón. Todos gozan dun entorno privilexiado no que sobra auga e proliferan os pastos. Requisitos básicos para que estes mamíferos adquiran unha expansión decisiva. Nos confíns máis elevados da Galicia salvaxe, afortunadamente, perpetúanse especies con 120.000 anos de antigüidade. Un mito de carne e oso sorprenderános nos rochedos de Penatrevinca, a Águia Real. Vendo-a de preto, enténdese por que este milagre da natureza foi símbolo de poder para os aztecas. Quedarán atrás as cúspides montañosas e descenderemos ata o curso alto do Miño, declarado reserva da biosfera, para espiar o Gran Duque, o bufo real. Silencioso, enorme, fermosísimo. Sen dúbida, a pesar da súa mala fama injustificada, un verdadeiro emperador altivo. Máis dun 100 de ríos flúen por terras galegas. Son arterias transparentes nas que se forxan milagres cristalinos, fogares líquidos doces que nos brindarán imaxes inesquecibles. No caudaloso Avia aparecerán, a poucos metros da superficie, as náiades, mexillóns aparentemente inútiles, xa que permanecen paralizados durante meses. Pero estes moluscos bivalvos, en perigo de extinción, son importantísimos para os ríos, porque filtran ata 50 litros de auga ao día. No TEA custarános moitísimo desenmascarar un velocista de fondo absolutamente camaleónico, o linguado de río, a solla, un peixe plano máis pequeno co popular rodaballo e moi prolífico porque as súas femias van escorregando na primavera polos ríos ata o mar para depositar a cifra formidable de 500.000 de ovos. E nas beiras do río Verdugo espéranos outro as do mimetismo. Un arqueiro verrugoso que nos demostrará a eficacia da súa longa lingua pegañenta. Cinco das 1.500 zonas húmidas de importancia internacional, favorecidas polo inestimable convenio Ramsar, están en territorio galego. Viviremos la tensión máxima no soberbio complexo intermareal Umia Grove, onde, silandeiramente, coa delicadeza civilina que caracteriza os ofidios, emerxerá da vegetación acuática unha cobra tenebrosa, Anatrix maura. Vadeando as beiras de máis de 20 cursos fluviais, desembocaremos nas rías. En ese instante precioso, chegaremos ata o Olimpo salvaxe dos parrulos e as aves limícolas. As rías altas e baixas describen un arco de fertilidade amplo que suca as provincias de Lugo, A Coruña e Pontevedra. Un xardín do Edén prolongado e moi vantaxoso para a crianza das xeracións novas e inexpertas de lavancos reais, e ao mesmo tempo, unha despensa permanente e inesgotable de alimentos moi variados para algunhas das tancudas máis famosas de Galicia, as inmaculadas garzotas e as solemnes garzas cincentas. Unha e outra vez, sen restriccións, obteñen a súa recompensa.
Así de xenerosas son as rías para todos os que sobrevoan os seus límites. Pero sen dúbida algo que chama poderosamente a atención é a velocidade deste paxaro multicolor, porque ver o picapeixe en acción é un gran luxo. As súas incursións vertixinosas na auga duran só un cuarto de segundo, e sempre reaparece cun trofeo. Premios saborosos que, en ocasións, miden o mesmo caer. Con razón, as rías de Galicia gozan de fama mundial, pero unha vez que estean repasadas en Galicia salvaxe, obterán un rango universal. Nos cantís materialízanse as esencias máis puras da vertente salvaxe galega. Os farallóns da Costa da Morte e a auga que baña as fronteiras do Finisterre, o primitivo fin da terra, forman unha alianza sobrenatural que garante as esperanzas dunha Galicia eterna, unha Galicia inalcanzable, ata a que só uns poucos escollidos poden chegar, como por exemplo as gaivotas. Aquí dominan os crustáceos, que como o cangrexo queimacasas dispoñen dunha ancoraxe segura, as súas 8 patas traseiras. E así, coas 2 pinzas dianteiras, pode comer a pracer. E o ritmo lento dos cangrexos, seguindo o seu peregrinar marxinal, examinaremos o fondo superficial das beiras de Fisterra para destapar os ermitáns asustadizos e constatar o desenfreo atolado dunha cacería submarina protagonizada por unha tribo de caracóis famentos. O cangrexo patelo o que lle gusta é nadar. E faino moi ben, porque no seu último par de patas ten un segmento final aplanado. 2 remos que lle permiten chegar ata a area en poucos segundos. Estas catedrais pétreas subsisten a pesar dos embates violentos das ondas. Son os santuarios salvaxes do Cabo Ortegal. Unha barreira ríxida na que para vivir hai que ter unha resistencia a proba de bomba. E os percebes téñena. Inicialmente, os percebes son larvas á deriva no mar e só cando adoptan a súa forma adulta elixen as rocas como hábitat e agárranse a elas para sempre mediante un pé carnoso coroado por unha uña protectora chea de filamentos. Eliños que captan o alimento e que, parece ser, hai séculos, foron patas que permitían o desprazamento dun animal prehistórico. Os mexillóns abundan nas máis de 2600 hectáreas do arquipélago das Cíes, un parque natural inmenso acumulado de seres tan insignes como o congro. A él verémolo nadar na illa de Monteagudo, entre miles de peixes de todos os tamaños imaginables. Todo o visto e moito máis será Galicia salvaxe, a mellor maneira de coñecer o rostro natural dunha terra fraterna que en tempos moi distantes foi o límite do mundo coñecido. Hoxe, en Galicia, en toda Galicia, en todos os seus recunchos, estoupa a vida, o pulso dos seres vivos e a luminosidade das paisaxes máis envexables que ninguén puidese soñar. Están aquí, e non se van mover daqui, endexamais.